Esta estrada provincial que comunica a Nacional 540 co lugar de Quinteliña, na parroquia chantadina de San Salvador de Asma, pasa a ser de titularidade municipal, logo da cesión ao Concello do total da vía de 375 metros. O presidente da Deputación, José Tomé, asinou co alcalde de Chantada, Manuel Varela, e en presencia do secretario provincial, o acordo co que se deu o último paso para responder a unha petición feita polo Concello, logo da aprobación por parte do Pleno e da ratificación da Xunta. Esta estrada calificada como solo urbano rural forma parte agora da rede viaria municipal de Chantada. Tomé Roca sinalou que esta asignatura demostra que a Deputación escoita as demandas dos municipios e trata de colaborar activamente para mellorar os servizos e as infraestructuras que usa a diario a veciñanza, independentemente da cor política do goberno local. A cesión desta vía provincial súmase a outras como as de transferidas ao Concello de Xove, cun total de 45 km ou un tramo de 816 metros cedidos ao de Palas de Rei.